Bueno, imos comenzar a conferencia de hoxe. O primeiro que vos teño que dicir é que hoxe contamos con Elixo Villaverde García, que nos vai a impartir unha conferencia sobre a familia Rivera Corral, Gaspar e José María. O venres que ven, o venres 5, contaremos con Lourenzo Fernández Prieto, que é catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago, e aparte de presentar o seu último libro, pois vai a impartir unha conferencia sobre a temática dese libro, que é sobre a Guerra Civil en Galicia e o golpe de Estado, non? E, por último, día 12, presentaremos o número 7 da nosa revista, donde vos poido adiantar os artigos que aparecen nese número. Vai aparecer un artigo que nos enviou Sergio Guerra Vilaboi, que é un catedrático da Universidade da Habana e que é parente da familia Ramos das Barosas. Nese artigo fai unha pequena revisión sobre o que foi o fusilamento da familia Ramos nas Barosas. Outro artigo que aparece na revista número 7 é unha revisión sobre o que foi o proceso privatizador das empresas públicas en España e en Galicia, centrándose no caso de Endesa, do que é a autora Carmela Sánchez Carreira, que é profesora da Facultade de Económicas da Universidade de Santiago. Outro artigo sobre a Iglesia de Espiñaredo, que nos fai un arquitecto de Viveiro e que fixo no seu día unha tese de doutoramento sobre a arquitectura religiosa moderna en Galicia, e nos fai unha aproximación sobre o que significou a nivel artístico e arquitectónico a Iglesia de Espiñaredo. Despois aparece outro artigo sobre os xogos populares, a segunda parte, que nos brindou José María López Ferro, o responsable do Museo Monte Caxado. Outro artigo de Narciso Luace sobre o cultivo do pan do cereal nas Pontes. Outro artigo máis de Carlos Breixo e Ortigueira, que nos fai un artigo sobre a xenealoxía de García Rodríguez de Valcarce. E outro artigo de Ovidio García sobre o que nos ten acostumado os seus estudios da música, e fai un artigo sobre a música en Somede. E, por último, un artigo de Eliseo Neira sobre as súas experiencias nas Pontes, exercendo a labor de cabo da Garda Civil sobre a seguridade cidadá e os traballos de etnografía que fan os nosos compañeiros de entrevistas aos nosos maiores. Unha das entrevistas vai a ser ao fillo a Julio, que é o fillo do carteiro do Deveso, que morreu un acto de servicio, e facemos unha pequena homenaxe ao carteiro do Deveso, non? Entonces, sin máis, vamos a comenzar. Vamos a presentar a Elixo. Elixo é un gran compañeiro meu, conocino xa na Universidade de Santiago a principios dos anos 90. El xa era profesor de ensino medio e empezou a realizar a súa tese de doutoramento sobre a migración galega a México. Presentou no ano 1998 co título de Emigración Galega a México 1878-1936. Produto desa investigación e desa tese de doutoramento é o libro que despois, se alguén lle interesa, o pode mercar e o asina, que é Pioneiros na corrente do Golfo, editado por Xerais, que vai na segunda edición e está xa esgotada. Pensamos que vai a seguir unha terceira edición. Despois ten outro artigo sobre o tema da emigración galega a México, editado por la editorial Sotelo Branco, que se titula Galegos en México 1878-1936, Inmigración e Sociedade no Alenmar, que recibiu o premio Vicente Risco de Ciencias Sociais no ano 2004. Despois, outra das facetas da súa investigación, a parte da migración galega a México, foi o estudio da guerra, a represión e a Segunda República en Galicia. Centrou as súas investigacións na comarca, sobre todo, de Barbanza e dos arredores de Santiago. Ten feito tamén biografías de persoeiros da Segunda República e da primeira metade do século XX, como Ramón Martínez López. E, ao mesmo tempo, tamén é habitual escritor en xornais tanto de Galicia, na Voz de Galicia,
a región de Ourense, ou tamén en xornais de México como o xornal Excelsior. Estamos encantados de que esteña con nos aquí. É o máximo experto, o maior experto na emigración galega a México, e sentímonos honrosos de que este con nós e de que fixera unha investigación e que parte desa investigación a centrara sobre ponteses en México como son a familia Rivera, Gaspar e José María e moitos máis que os acompañaron e que uns tuveron sorte, outros non tanta, pero que é unha sorte que unha persoa de fora das Pontes pois que centre a súa investigación sobre os nosos emigrantes, non? Pois nada máis, pasamos a ver un trociño da entrevista que lle fan no DVD e despois xa comeza a conferencia. Durante muchos años, incluso algunos que no volvieron nunca, o volvieron cuando ya ni siquiera lo reconocían. Otros que llegaron a montar una nueva familia en México, y el caso más curioso es el de los que tienen una familia en cada punta del camino. Y esto sucede además con el consentimiento de ambas partes, de la familia de Galicia y de la familia de México. Pero esta no es la generalidad. La característica principal de la inmigración de esta comarca de Avión es precisamente el arraigo a la tierra, un férreo sentido del retorno, de mantenerse apegados al lugar que los vio nacer. Con alguna excepción, que es la excepción de los que le fue mal, que no vuelven por vergüenza. Sin embargo, a la mayoría de los emigrantes de Avión les fue bien, o incluso a algunos muy, muy bien. En este sentido, la emigración de Avión es la más exitosa de toda Galicia. Se fueron pobres y volvieron ricos, que es el gran sueño de los emigrantes. Bueno, moitas gracias á Asociación de Estudos Históricos e Sociais, UME, por esta invitación, a Manolo moi especialmente, non? Quería dedicar esta conferencia tamén ao gran intelectual e pintor ferrolán don José Leiro Domínguez, un humanista políglota de gran saber que ten unha meta e discípula que hoxe acompáñanos e que puxo nas miñas mans libros, artigos, cadros maravillosos que para min foron un gran descubrimento dun personaxe máis ou menos desta zona. Dedico tamén esta conferencia moi especialmente a Manolo Souto. Como dixo, fomos compañeiros dun proxecto de investigación no ano 91 e 92 na Universidade de Santiago de Compostela. Cando iniciei a miña tese de doutoramento, Manolo axudoume con fotos, con algúns contactos moi interesantes, empezando polo de Pancho Abella Rivera, que entrevistei aquí nesta vila no ano 95, hai casi 20 anos, non? Bueno, con el tamén o contacto de Pepiño das Pontes, así se lle chama La Habana, un home que se dedica á exportación do libro cubano, que é daqui desta zona. O coñecín nunha viaxe na que fixen o itinerario Habana, Mérida, Yucatán, Distrito Federal, volvín pola Habana, estudando a reemigración dos galegos de Cuba a México, en este caso sobre todo dos pescadores, dos mariñeiros da zona de Ares e de Ferrol, destas rías que durante máis de 150 anos pescaron o guachinango, a cherna, o serrucho, como lle chaman o peixe serra ali, a tartaruga carei, plantaban os cocoteiros nesas praias cando quedaban aillados polos ciclóns. Estes personaxes foron me deran a axuda nesta investigación e tanto un como outro son xentes daqui das Pontes, non? Que eu coñecí por mediación do compañeiro e amigo Manolo. Bueno, dito isto, vamos a visualizar a inserción económica e socioprofesional dos ponteses José María e Gaspar Rivera Corral na República Mexicana, o investimento das súas remesas, algúns apontamentos sobre o asociacionismo destes dous personaxes. A odisía migratoria destes ponteses debería ser no futuro para min a base dunha novela histórica ou dunha historia novelada,
como non, posiblemente un bo documental, como que este acaba de ver ahora mismo, deste avión El Pueblo Ausente, que fixo a produtora de Madrid 14 pies, que axuda de outra galega, e que se está presentando agora en festivais internacionais. Eu creo que tanto José María como Gaspar Rivera son, nos meus dous libros, tanto en Pioneiros como en Galegos en México, os sitúo como os dous grandes referentes nun caso do individuo que vai a América fai Galicia no retorno, que é o caso de José María, e no outro, do individuo que vai a facer América, vai a facer as Américas, pero en realidade fai a América, que é o caso de Gaspar, non? Unha empresa como Frisa, que facturaba a cantidad de 1 billón de euros, 1 millón de dólares nos anos 2000, coincidindo que a entrada do euro, unha cifra moi superior a que facturaba a propia ao mesmo tempo a Estrella Galicia, non? Poñendo unha referencia do que deron de si as familias e os descendentes destos grandes persoeiros daqui das Pontes, non? Bueno, vamos a empezar con da inmigración de José María Rivera Corral, das Pontes, Cuba, México, este home que vai ser moi xoven e volve como un gran capitán de empresa, como todos sabedes. José María, tras un periplo migratorio breve pero moi frutífero, pasa na Habana, en Cuba, pasa de Cuba a México. En este país nunca abandona o negocio de abarrotes. Abarrotes son que aquí chamamos ultramarinos, máis ou menos, non? Negocio de abarrotes e licores na cidade de Veracruz, cos barcos de vela e os primeiros buques a vapor á vista. Vive sempre no porto, é como lle chaman os de Jalapa. O estado de Veracruz ten a capital en Jalapa e os jalapeños chamanlle os de Veracruz os porteños, unha forma un tanto despectiva, non? Tanto como sucede aquí en Galicia, non? Cos de Pontevedra e Vigo, cos de Coruña e Ferrol, pode haber algo de eso, non? O de Santiago, etc. José María nunca abandona Veracruz, está sempre no porto, no gran porto de chegada a México, pensando que cando lle vaya ben iniciar o camiño de retorno para fazer as Américas, non en Veracruz nin en México, sino na propia Galicia. Por lo tanto, tras unha primeira etapa migratoria en Cuba, a reemigración Cuba-México de José María Rivera Corral debe situarse na época da Guerra dos 10 anos, que se inicia co famoso Grito de Yara, que é do ano 68-78 do século XIX, que é o primeiro comenzo da independencia cubana, non? A independencia cubana que remata, ao final, na Guerra do 95-98, na que chega a haber 300.000 soldados españois en Cuba, en unhas condicións moi duras, nas que moitos abandonaran e remigraban a México e aos Estados Unidos e outros países, non? Por as duras condicións o trato que levaban ali. E, por lo tanto, José María, probablemente, a miña hipótese que non está demostrada, é que chega a Cuba, está un tempo e se vai nos comenzos desta guerra da independencia, neste comezo desta primeira fase da guerra da independencia cubana contra a metrópole española. Debería chegar máis ou menos a México en torno a 1870, a estudar por as testemunhas, pois, de, entre outros, de Francisco Bella Rivera, de Pancho, de País Ponteses emigrados a México, onde naceu en 1915, por certo, nun barrio que non se pode decir un barrio étnico, que era Tacuba, un barrio que coñezco ben, porque estuve bastantes veces en México, en ese barrio en concreto, Tacuba e Tacubaya, e aí, bueno, esa é unha das hipóteses de Pancho, de Manuel Díaz Rivera, e de uns parentes de México, dos parentes de Gaspar que coñecían ali. O señor Díaz Rivera vive moitos anos na cidade de México. Refiro ao meu arquitecto Manuel Díaz Rivera, que é fillo neto de Gaspar Rivera e fillo dun señor da Pobra de Brollón que emigrou con 9 anos de idade, unha idade na que emigraban moitos rapaces e moitos adolescentes, 9, 10, 11, 12 anos, cosa que hai xente que non o cree, pero era así. Ao principio sempre miso paterno, de polisóns, como podían. Bueno, pues, o caso deste xenro de Gaspar, que era este señor da Pobra de Brollón, o seu fillo, neto de Gaspar, era Manuel Díaz Rivera, un arquitecto co que coincidín no ano 97 nunha entrevista a 3 bandas, entre Pancho, el mesmo, o arquitecto, e José María Rivera Trallero, que era naquela o xerente e o seu presidente da empresa Estrella Galicia. Según Pancho, José María foi primeiro a Cuba, leo textualmente unha entrevista que lle fixen aquí nas Pontes no ano 95. Dice, José María foi primeiro a Cuba e llegou logo el Gaspar escapado de la entrada al servicio militar. Para mí es un misterio cómo emigró José María. El curita de los Chaos, que me consiguió la partida de nacimiento de Gaspar, voy a ver si lo molesto ahora para que me diga la de José María, a ver si él, por sus indagaciones,
puede averiguar por qué y cómo emigró el José María. ¿Cómo siendo tan pacífico y tan diplomático? Y aquí interrúmpelle Rivera Trallero, o xerente e o presidente de Estrella Galicia. A lo mejor era pacífico, pero no era tonto. Tenía tanta necesidad como Gaspar de ganarse la vida. Tercia José María Rivera Trallero. De tonto nada, sigue Pancho. Pero no me cabe a mí en el tío José María la misma audacia del tío Gaspar. Porque aunque hermanos, eran dos caracteres distintos. José María era un diplomático de tipo mundial y Gaspar era un hombre que se comía el mundo por las buenas. Porque iba así, un celta de ojos azules y un tío con unas facultades muy grandes. Así se expresaba así, Pancho. Ben, desta etapa previa como inmigrante en Habana, José María Rivera Corral debe de levar ao seu novo destino mexicano aos aforros, diñeiro que lle permitiu montar o seu propio negocio de abarrotes e licorería, no propio Porto, na cidade de Veracruz, no Porto de Veracruz, como se lle chama. Pancho insiste nesta primeira biografía ou aproximación a este personaxe no verán do 95, en xullo 95, contando o siguiente, literal. El José María era más pacífico y le robaron la chaqueta y le robaron la cartera y el hombre no le iba bien en aquel país. Hizo unos pesos y se vino para Coruña y se hizo dueño de media Coruña. Yo creo que estaría en México, Veracruz, unos 10 años, trabajando en su gremio, bebidas y demás. Bueno, hizo sus pesos y se vino. No quiso saber nada más de México y se vino para Coruña. Montó la fábrica de cervezas, tenía barco de pesca, montó el aljibe de agua, tuvo la concesión primera de teléfonos y una potencia. Era un hombre moi pacífico, pero moi político e moi listo. Ademais das fontes orais, a entrevista realizada a Gaspar en 1940 na mexicana revista Norte, a Gaspar Rivera Corral, me refiro, infórmanos da ubicación socioprofesional de José María Rivera na cidade portuaria de Veracruz como dono da tenda de ultramarinos, tamén licorería, la Estrella de Oro. Curiosamente, logo, Estrella de Galicia, parece que ten algo que ver con ese nome inicial do primer negocio do que é propietario na cidade de Veracruz, la Estrella de Oro. Esta propiedade xa consigue con anterioridade a chegada de Gaspar, que chega no final da guerra dos 10 anos. José María vais a principio da guerra dos 10 anos de Cuba e Gaspar ten unha etapa na que é soldado e, según parece, alférez. Teño as miñas dúbidas porque tería 19 anos de esa idade, 18, 19, non chegaría a 20 anos. En todo caso, ese é o que sabemos del, desa historia. Entonces, un vais a principio da guerra e outro ao final. O que dice José María, o que dice Pancho de que un deles escapa do servicio militar, non tanto escapa cando xa está medido, co cal é un desertor nesa época, sabe moi ben Manolo, sino escapan antes do ano que lle toca de entrar a quintas, de maneira que eses son considerados prófugos e non desertores. O tratamento era diferente do punto de vista penal, non? Entón, máis moi noviños, de aí que sea a emigración de adolescentes, a maior parte da emigración galega, non só a México, senón a Cuba e a Argentina tamén. Bueno, desde a cidade central do Golfo de México, que é Veracruz, tan conectada coa Habana por o tráfico marítimo a vela ou a vapor, a vela naquela época, empezan os primeiros barcos de vapor nos anos 70 do siglo XIX. Bueno, desde aí José María está pensando en facer un diñeiro e volver en canto teña posibilidades. Sobre o regreso e instalación definitiva en Galicia de José María Rivera Corral, sabemos a data aproximada do seu retorno a través do seu bisneto, José María Rivera Trallero, que é o actual presidente da cervexeira Estrella Galicia. Di literalmente nesa entrevista de xullo de 97. Nosotros non sabemos exactamente cando volvió, se refiere ao seu bisavó José María, de México. Non tenemos ningún dato, pero sí sabemos que se casó con Carmen Illade Rilo, tamén de Puentes, y que Ramón Rivera Illade, mi abuelo, el único hijo varón de José María, nació en A Coruña el 7 de marzo de 1894. Según esta información, José María debe de regresar quizáis cara a 1890 ou 1891, no lapso que transcorre entre o retorno e o nacemento do seu primeiro fillo, debe botar moza e casar. Neste momento da entrevista, a tres bandas, como digo, entre Rivera Trallero, Pancho e o arquitecto Díaz Rivera, cando o bisneto do fundador da Estrella Galicia cita que se casa cunha illade daqui das Pontes, Pancho cita a toda unha serie de illades, non? Entre eles, pois, dice que Carmen Illade Rilo, a esposa de José María, debe ser unha mujer de familia acomodada, porque Pancho cita entre otros al farmacéutico José María das Pontes, el médico Illade que acaba de fallecer en Coruña, un médico de Camarillas llamado Pachín, que tamén era Illade,
otra hija casada con un registrador de la propiedad y un médico célebre ginecólogo que era don Alfonso Illar. Non sei se son todos da mesma familia, pero supoño que vostedes, algúns, os que teñen máis idade, os sabrán un mellor camino. E sigue falando José María Rivera Trallero de o seu bisabuelo. Mi bisabuelo, José María Rivera Corral. Mi bisabuelo, además del tema de cerveza y hielo, compra solares en Coruña ciudad, en Linares Rivas, en la calle Ferrol, tiene en Juana de Vega, en Rubine, compra el Ayuntamiento de Carral, en Santa María de Vigo, en Uges, parte del Ayuntamiento de Arteijo y parte de Culleredo. Compra allí montes, terrenos, es decir, compra propiedades, aunque más urbanas que rurales. En ocasiones compra solares y construye casas que siguen siendo de la familia durante muchos años y algunas aún lo siguen siendo. En otros casos compra tierras con los caseros o con gentes que pagaban rentas. Yo he visto papeliños de principio del siglo XX, que decían, esta tiene una renta de tal, o se vende esta con una renta de cual. Supoño que na última desamortización de Madoz, ¿no? Na que en Galicia se transfiren non as propiedades, sino as rentas da terra, ¿no? La casa donde vive mi madre, sigue diciendo Rivera Trallero, que es nuestra, está construida en el año 6, en el mismo año que se hizo la fábrica. Entra en el negocio de hielo y de cerveza, monta el suministro de aguas a los barcos, una empresa que se llama Aguadas de La Coruña, y tiene una concesión de la compañía telefónica coruñesa, aunque de este tema non tiñan en ese momento ningún documento. Como ves, diversifica bastante sus inversiones, diversifica bastante. José María sigue unha táctica que usa moito a xente de cartos en México, que se resume nunha frase que hai que poner los huevos en diferentes canastas. É dicir, hai que diversificar as inversións. Isto vai non facer José María, e máis tarde Gaspar vai a fazer o mismo, como xa veremos. José María Rivera Corral dá continuidade ao seu proxecto por mediación do seu único fillo varón, Ramón Rivera Illade, ele era das Pontes, a súa dona tamén daqui das Pontes. Este Ramón Rivera Illade, o seu único fillo varón, ten outra muller, xa vai especializarse, vai a ir a aprender alemán e a especializarse na cidade de Hamburgo, xusto antes do comezo da Primeira Guerra Mundial, da Grande Guerra. Debe coincidir no ano 13, quizás no ano 14 tamén, e proseguirá a súa formación despois da Gran Guerra na École de Brasserie de Nancy, onde obtivo a diplomatura de mestre cervexeiro en 1919. É dicir que o primeiro fillo varón, o único fillo varón do fundador da Estrella Galiza, especialízase xa nunha cidade alemana, xusto antes da guerra, nos primeiros compasos da guerra, e acaba en Francia na inmediata posguerra de facer esta especialización. Desde esta data traballou a beira do pioneiro fundador até a morte de José María Rivera Corral en 1936, iniciando ambos os dous nos anos 20 primeiros 30, o que sería a primeira modernización da fábrica que daquela estaba en Catro Camiños, cerca da de tabacos, da fábrica de tabacos, e moi cerca de outra fábrica que tamén cas letras góticas, que era a propia La Voz de Galicia, non? Nese espacio estaban tres elementos industriais moi significativos da cidade da Coruña e da Galicia do tempo, non? Ramón Rivera Illade tuvo a saber dos fillos, José María, pai do noso informante, Rivera Trallero, e Ramón, todos vencelados á empresa de Bexira. A cuarta xeración está representada polo consejero delegado, que aparecerá aquí na imaxe ao final do PowerPoint, e para o noso informante, José María Rivera Trallero, que é o actual presidente home forte, que ten a gala ser continuador dunha das dúas únicas empresas cervexeiras españolas de tradición familiar, Estrella Galicia, que facturaba 7.000 millóns de pesetas a finais dos 90, cando eu fixen esta entrevista, e que na actualidade supera ampliamente estas cifras de facturación. Tras a instalación da fábrica de xeo e cerveza, que a xente cita sempre a cerveza, pero se esquece do xeo, que era moi importante nese tempo, non? Ambas empezadas en Catro Camiños, como dixen. Hai unha nova demanda que fai José María Rivera ás autoridades co objetivo de ampliar a produción de xeo. Tratábase unha solicitude para instalar unha tubería que recollera auga salgada, bombeada desde o porto até a fábrica. Entre as condicións desta nova obra figuraba que se debía executar no prazo dun ano, e tras esta xestión, unha carta remitida por José María ao seu sobrinho José Silva Rivera, residente tamén en Veracruz, sobrinho, por tanto, xa unha segunda xeración. Ademais de informarnos da súa habilidade financiera, móstranos o anagrama de Estrella de Galicia, gran fábrica de cerveza de exportación e hielo artificial, e un dibuixo da destilación fabril de 1933 que aquí Soledad, a irmá de Manolo, tuvo o
digamos, o esforzo de montar para esta charla, non? O pioneiro dedicou boa parte das súas propiedades rurais á plantación de lúpulo, esta é unha gran novedade, sendo iniciador do cultivo desta planta en Galicia. Tras un primeiro intento de introducción fracasado en 1913, a cargo do director da Granxa Escola Experimental da Coruña, José María Rivera, tras 2 intentos frustrados máis, comeza o cultivo desta carnavácea en 1920. A campaña de implantación e promoción do lúpulo nas mariñas coruñesas e betanceiras continuou a dirixirse o director da Granxa Agrícola Experimental da Coruña a las 14 fábricas de cerveza máis importantes del Estado, preguntando precios e cantidades consumidas con a intención de extender su cultivo. É unha época na que o lúpulo se estende, como pasou co kiwi nos anos 70, é dicir, despois da Primeira Guerra Mundial, porque era fundamental para a fabricación de cerveza. Si coñecen a saída de Betanzos para a carretera bella que vai a Lugo e Coruña, aínda se pode ver ali unha gran instalación que albergaba onde se procesaba o lúpulo, non? Para o lúpulo, José María, despois xa o seu fillo, Rivera Illade emprega Cepas Holding, traídas de Inglaterra, a raíz desta iniciativa xorde un grupo de plantadores de lúpulo, que ten unha expresión moi clara neste edificio de Betanzos e en algúns outros que hai tamén nesta cidade, na cidade de Coruña, e José María Rivera Illade continúa a tarefa de promoción do lúpulo, iniciado polo seu pai, da web pola que foi condecorado con título honorífico en Francia. Eu quero destacar esta integración agroindustrial, o efecto de locomotora de crecemento agrario que xogou esta fábrica tras a interrupción do fornezo do lúpulo ocorrido coa Gran Guerra. Por que? Porque a cervexa sola ten importancia, pero engadrillo o cultivo do lúpulo non só está traballando obreiros industriais ou moitos obreiros simbióticos que son parte agrarios e parte xente que ten un salario na fábrica, sino que está fornecendo na mariña betanceira e coruñesa en miles de hectáreas de terreno, ou por menos en moitos centros de hectáreas, un cultivo novo que non se coñecía en Galicia e que vai a suministrar a esta empresa e a outras do Estado en algún momento. Bueno, logo da primeira toma de auga do Porto solicitou un novo permiso para novas obras de intubación. Esta segunda conta no bisneto José María Rivera Trallero con estas palabras. Montou outra empresa, a primeira intubación era de auga salgada do Porto á fábrica, para a fabricación de xeo. A segunda é unha tubería que ven desde a Cubela. A Cubela é unha zona que está detrás do Corte Inglés, e se dan conta onde está o Corte Inglés en Coruña, pois na parte de atrás, subindo nesa ladeira, daí había ten uns pozos, neses pozos trae auga dulce que ven intubada por debaixo da línea do ferrocarril, dunha serie de servidumbres que teñen que pedir un montón de permisos. Para que? Pois para servir a esa famosa empresa que era Aguado de la Coruña. Entón, o seu bisneto, de la Cubela sacaba el agua dulce e la mandaba hasta el puerto donde la recogía el barco Aljibe, que a su vez, y tras un corto trayecto, la suministraba a los buques de pasajeros o de carga que la demandaban. Pancho, que estaba na entrevista conxunta na 97 en xulio, aí na sala de, digamos, unha sala especial que teñen aí na entrada da fábrica, con todos os trofeos e tal, un sitio moi bonito. Aí nos tercia tamén, entra fai o comentario, porque claro, conocía moito, era un home moito maior que este rapaz, o actual presidente da empresa, tiña 35 anos cando lle fixen esa entrevista e ahora 20. Entón, Pancho era un home de 80, tranquilamente, nese momento, non me acordo exactamente, pero xa era un home que tiña unha memoria de moito, dos anos 30, dos anos 40. Entón, Pancho recorda que ese barco Aljibe era un barco plano, pero bastante grande, e lo tenían que barnizar por dentro para que el agua non se oxidara. Recorda venir alguna vez desde Puentes e andaban en esa labor, iba de vez en cando desde Puentes. Recorda, dá unha idea deste barco, pois que probablemente o dirixente da empresa non tiña tanta idea de que iba. Unha das actividades máis interesantes, pasamos outra cousa, e menos coñecida de José María Rivera Corral, é a de intermediación na colocación de diñeiro de parentes, veciños e amigos das Pontes e outros emigrados en México. Esta actividade está claramente constatada no libro de contabilidade, un amplio e detallado libro maior cos seus debes e haber. Un libro grosso cheo de minuciosas anotacións do puño e letra de José María Rivera Corral. Hai innumerables referencias ao investimento de diñeiro de xente das Pontes a través deste José María Rivera
no Banco de España, que daquela funcionaba como deixou de funcionar despois, un banco tamén de depósitos, e tamén no Banco Hispanoamericano da Coruña. Depósitos a prazo dos que o pioneiro da industria cervexeira galaica respondía anotando as cifras que lle confiaban, as cantidades, estendendo os correspondentes recibes. Unha das primeiras referencias destes depósitos é do ano 23. Vai precedida dun Castro Hermanos de Progreso, que eran daqui das Pontes, os hermanos Castro, non? Nos meses de febreiro, marzo, hasta decembro, vai anotando pagos destes Castro de Progreso, por exemplo, para o colexio de Iquit, na Coruña, un colexio moi coñecido na Coruña, dun trimestre, probablemente dun fillo desta familia que estaba ingresado ali. En abril hai un ingreso dun billete de lotería que lle tocou un Nadal, máis pagos ao colexio, é unha anotación de 662 pesetas, que era moito dinheiro na época, de intereses ao 5%, salvo error, e tamén no ano 25 hai un billete, un debe de 25 pesetas de un diñeiro, pon entre comillas no libro, entregado a Miguelito para ir a Puentes. Seguramente este Miguelito era o estudante fillo destes Castro de Progreso, que como se facía e se sigue facendo moito en México, moitas familias viven e nacen ali, pero a veces mandan os fillos a estudar a Estados Unidos ou aquí a España. Sobre todo familias acomodadas, claro. Ou universidades privadas. Outra carta do ano 34, remitida por Miguel Castro Rivera, rezaba así: a mi querido tío, confirmo el envío anterior, 10 de enero, motivando la presente el recibo de una carta de mi primo Agustín Rivera Torres de México. En ella me indica entregue a usted en abono a cuenta del tío Gaspar Rivera Corral pesetas 4.000. Vamos a pararlo en esto porque é moi importante. Aquí nos está informando de unha carta de 1934 na que un parente, Miguel Castro Rivera, por tanto Rivera é o segundo apelido, destes Castro de Progreso daqui das Pontes e Rivera, bueno, de calquera das dúas ramas da familia, curiosamente este seguramente da familia de Gaspar, que a través do fillo maior de Gaspar, que é Agustín Rivera Torres. Gaspar Rivera, verémoslo despois, se casa con unha muller filla dun neta do general insurxente, e este Agustín Rivera, por encargo do seu pai Gaspar, mándalle ao seu irmán que diñeiro, remesas, en este caso unha cantidad de 4.000 pesetas, que é moito diñeiro para a época, para os anos 30, para que lle vayan ingresando aquí na Coruña. Sabemos que Gaspar Rivera Corral regresou como 6 veces a Galicia desde a súa primeira escapada como polizón desde un barco da Coruña nos anos 70 do século XIX. Por lo tanto, estamos no mismo que dixemos antes, estamos diversificando as inversións. A Gaspar vai indo moi ben en México, como veremos enseguida, pero aparte do dinheiro que teña na banca mexicana, está mandando xiros á banca española a través das sucursales da Coruña, que está, digamos, na que está intermediando o seu irmán José María, o dono da Estrella Galicia. Bueno, este cartel económico sigue durante moitos anos por distintos membros da familia Rivera, dos Castro e de outras familias en México, e incluso se incentiva máis tras a crise de 29, que afectou moitísimo a México, porque moitos, hai 24 millóns ou 25 millóns de mexicanos en Estados Unidos. Daquela non había tantos, pero xa era moitísima mão de obra mexicana que ven repatriada, e eso afecta aos propios españois que, cando estaban nun emprego, digamos, precario, teñen que repatriarse ou buscarse a vida de outro xeito, os que non estaban xa moi ben instalados. Bueno, unha destas cartas de 1935, do ano 35, dirixida ao seu sobrinho Amador Silva Rivera, que vivía no cruce das ruas Isabel a Católica e Regina, isto no pleno centro histórico, di o seguinte: estimado sobrino, acabo de recibir tu carta del 3 del corriente mes y con ella un cheque a mi favor y cargo del Banco Hispanoamericano de pesetas 3.500, que te dejo abonadas en tu cuenta, que he abierto este objeto. Me parece bien que vayas enviando cantidades que puedas para a mi vez irte las abonando en esta cuenta. Con recuerdo de esta familia, se despide tu tío que bien te quiere. En fin, hai moitísimas máis cartas deste tipo. E ao respecto, José María Rivera Trallero, o presidente da empresa Estrella Galicia, tras facer costar a súa prudencia e pudor pola difusión dunha información que, entre aspas, afecta a las relaciones privadas entre mi bisabuelo e mucha gente, seleccionó para mí aquellas páginas relacionadas con la vinculación de mi bisabuelo con sus parientes de México, que al cabo es el objeto de tu trabajo. Tras este preámbulo,
facía a seguinte interpretación destas actividades do pioneiro nunha carta compartida con Manuel Díaz Rivera, que ambos me remitiron por correo postal desde a Coruña a Santiago, 7 de novembro de 1997. Estas páginas son el reflejo non só de la capacidad profesional que se deduce del hecho de la confianza que personas de aquí y de allá depositaban en él, sino de la relación afectiva que hasta su muerte le vinculó con distintas ramas de su familia emigrada, que en unos casos, como sabes, obtuvieron premios, riqueza y éxitos, y en otros pasaron tragos muy amargos. A esto se refería tamén Manolo na propia presentación. Bueno, tras o relatorio do regreso de posterior éxito personal e empresarial do fundador da fábrica Estrella de Galicia, vamos a pasar xa sin máis dilación ao caso do seu irmán Gaspar Rivera Corral. Hai moitas cousas que non estou contando, pero podemos tocarlas logo no coloquio, se teñen a ben. Ben, Gaspar Rivera Corral nace no ano 1859, aquí no Chamoselo, nas Pontes, e según diferentes testemunhas, Gaspar Rivera coouse de polizón, sendo un adolescente de 15 ou 16 anos, no buque que levou até Habana, logo de conseguir unha bata branca coa que entrou no barco atracado do Porto da Coruña facéndose pasar por enfermeiro ou por personal sanitario. É dicir, é un polizón que ten astucia de que non ten cartos, non ten medios, é un adolescente, faise pasar por enfermeiro e se cola. Nese momento hai moita xente que fai o mesmo, algúns volven á terra e outros consiguen pasar das formas máis inverosímiles. O primeiro impacto do país e da súa xente supuxo unha impresión impactante para o recén chegado, como lle pasou a máis de 300.000 galegos e a este que lles fala cando puxo pé na Habana por primeira vez con 24 anos de idade. A primeira impresión que os emigrantes galegos a México e aos Estados Unidos recibiendo o Novo Mundo case sempre era de Cuba, debido á escala en tránsito da maioría das compañías de navegación, non só as compañías a terceira antiga española, que chegou a ter 30 buques nos anos 30, sino todas as compañías europeas que facían escala nos portos do norte de España, con frecuencia na Coruña e a veces en Vigo. Por lo tanto, Habana era un tránsito, un lugar obligado de paso para ir a México e tamén para ir a Estados Unidos, para ir ao leste de Estados Unidos, sobre todo antes de abrirse o Canal de Panamá. O noso pioneiro Gaspar Rivera Corral, desde a talaña dos seus 80 anos, rememoraba nunha entrevista as súas primeiras andanzas, vivencias e emocións habaneiras, tarareando unha canción de moda naquela añorada Habana colonial dos seus anos de mociño. Non hai mulata máis hermosa, máis pilla e máis sandunguera, ni que tenga la cadera como la mulata rosa que es candela. Tras esa primeira experiencia migratoria na Habana, onde foi dependente de comercio, soldado, acabando a graduación de alférez, cousa que eu teño as miñas dúbidas, porque teria 18 a 19 anos, non? Veo a reemigración a México e a primeira impresión do novo país a través da grande entrada de Veracruz. Era o ano 1878. O caso de Gaspar Rivera, como do seu irmán José María, responde a nosa hipótese da reemigración dos galegos desde Cuba a República Mexicana, que é unha reemigración sempre minoritaria, pero que non se interrumpe nunca. A idea da mobilidade na búsqueda da proteína ten preferencia no estudo migratorio sobre a idea digamos, do estarse quieto, non? A mobilidade xa existe non só no século XIX, sino na idade moderna. Gaspar Rivera é paradigma tamén dese idílico soño dos grandes pioneiros que a dedicación recia ao traballo unían ademais a boa estrela, ese golpe de sorte azaroso e audacia e imaginación necesaria para iniciar un proceso de acumulación de capital nunha época na que se abría en México, na época de Porfirio Díaz, os últimos 20 anos do século XIX, pois todas as posibilidades, non? Na entrevista que citei antes do ano 40, cando Gaspar Rivera tiña 80 anos de idade, unha época na que en México se lle fan grandes homenaxes aos persoeiros públicos, estou pensando era nun pintor como Juan Soriano, que asistín ao 80 aniversario da súa vida pública como pintor e escultor, en xeral a todos os grandes persoeiros públicos. México é un país no que 70 anos, calquer persoeiro público relevante, se lle fai unha homenaxe, entrevista, sale na prensa, na radio, na televisión máis tarde, etc. Bueno, pues neses 80 anos que cumple Gaspar, nese momento, nunha famosa entrevista nunha revista que estaba norte, o periodista di isto: estamos en 1878, don Gaspar ve salir por la boca del Morro desde un paseo desde el paseo del Malecón y el antiguo castillo de la Punta muchos navíos a Nueva España. Por allá debe haber algo, dijo él, y volvió a seguir el rumbo de las gaviotas y de los golfines. Atravesó el Golfo de México, de cara limpia la tormenta, en una mala máquina que resoplaba como una ballena matalona. Y así llegó a Veracruz, donde su hermano era dueño de una famosa tienda de ultramarinos, la Estrella de Oro,
un nombre que sería máis conocido máis tarde, reconvertido da Estrella Galicia, e unha licorería que durante moitos anos mantivo un refresco que fixo o propio Gaspar e clavaba o seu nome. Tras este primeira integración á sombra do seu irmán José María, Gaspar descubre nas ruas do Porto de Veracruz a que será a clave do seu paso como asalariado na tenda do seu irmán a gran capitalista. Temos a historia na revista antes citada con estas palabras: un día camina por la calle, estamos falando de Veracruz, es la hora del paseo quincenal o mensual, porque así le trabajaba 14-15 horas diarias. El resto del tiempo lo dedica al trabajo. Vio muchas botellas vacías tiradas por el suelo y oyó un comentario: lo que darían por esto en México. Don Gaspar puso la mano en la oreja y recogió aquellas palabras como una caracola marina. Quienes hablaban así eran acaso dos españoles que ya se habían hecho ricos, soplando botellas. El caso es que iban para España. Don Gaspar recogió aquellas palabras y miró al horizonte marinero. También yo iré, Reguanábanas, también yo iré. Volvió a mirar a las botellas vacías y miró con los ojos la distancia que existe de Veracruz a la meseta. Se enteró mejor. Efectivamente, las botellas vacías, que en Veracruz no tenían ningún mérito, en la capital se pagaban a precio de oro. Recogió cuantos envases encontró a la mano, compró lo que pudo, fiáronle otros y dejando apalabrada buena cantidad en Veracruz, por si le iba bien, se plantó en México con un cargamento de botellas vacías. Se las vendió como quiso, entusiasmó a un paisano que encontró en el camino, un larguísimo camino en aquel tiempo, pasando por lo pico Orizaba, permanentemente nevado de 4.000 metros de altura. Bueno, pues esa viaxe enorme en aquel tempo, en récords de mulas, en carretas, en fin, o feito é que Gaspar foi ben e xa non volveu a Veracruz, a terra do Zopilote. Daquela noite, da noite para a mañá, establecese en México de importador de envases e remesa que se pide, remesa que sirve e pregúntanlle: como se las arregla usted, don Gaspar? Pues é moi sencillo, hombre. Ya dice el refrán: soplar y hacer botellas, soplen, soplen. Por mucho que soplaban, nadie competía con don Gaspar. Pronto se estableció en el ramo de abarrotes, donde también fue acreditado y famoso. Es decir, empeza como asalariado na tenda do seu propio irmán, con esta especie de audacia ou sorte ou idea brillante dos cascos vacíos tirados no porto, monta un trasego de envases, en fin, nunha época na que non existe ainda o ferrocarril, un ferrocarril que eu coñecín xa moi deteriorado nos anos 90, nas primeiras viaxes a México, e que empeza precisamente con Porfirio Díaz. A modernidade en México, a apertura exterior ao mundo empeza nos anos 80, e esa época non había ferrocarril ainda de Veracruz a México, é un pouco posterior. Entón, é unha viaxe tremenda, non? A vez con moitos problemas no camiño dos asaltantes, da inseguridade, esa que hai, que non é de hoxe, sino que vende moi atrás. Bueno, o seguinte paso da acumulación de diñeiro desa tenda dos irmán e das botellas é unha tenda de abarrotes. Os abarroteiros é unha especificidade típica dos emigrantes non só galegos, sino españoles en México. Os santanderinos cas panaderías, os galegos, os asturianos tamén, en fin, son os ultramarinos de aquí, véndese de todo, pan, todo tipo de frutos e tamén licores, non? E nesa tenda de abarrotes no centro histórico valle moi ben e así están os anos. Bueno, non sabemos se foi antes de emigrar ou con 15 ou 12 anualidade ou na primeira viaxe temporal de Guerreros a Galicia. Gaspar Rivera sabemos que tivo unha moza da que guardou boa lembranza, pois teñen falado dela en México e na Coruña varios descendentes, entre eles o seu neto, o arquitecto Manuel Díaz Rivera, que lembraba a noiva do seu avó con moito engado e un sorriso nos beizos. La novia que tuvo aquí, falaba en tono mexicano, la novia que tuvo aquí se llamaba Generosa do Fuseiro, era de Betanzos. Muchos años más tarde, en uno de sus viajes a Galicia, ya casado, se la encontró el abuelo en un camión de pasajeros, un camión en un autobús, ¿no? Y ella lo reconoció: Gaspariño, son Generosa do Fuseiro. E aí se deron un gran abrazo e estuvieron rememorando pues, os seus anos de mocerío. Que xa digo, non sei se é unha moza que ten antes de irse moi xovenciño con 15 ou 16 anos, ou unha que ten na súa primeira viaxe de retorno, cando xa lle empezou a ir ben, e antes de casar ca súa muller mexicana, un matrimonio que fai en 1889, e unha muller que se chama Virginia Torres Rayón, neta do general insurgente don Ignacio Rayón, un general con estatua de bronce na famosa Paseo da Reforma, un paseo que fai o emperador ou empeorador, como lle chamamos os nacionalistas de México, Maximiliano, que acabaría sendo fusilado en Querétaro,
imposto polo Napoleón Bonaparte, o emperador francés, mas viñera un home de palla, ou intentou facer un home de palla del Napoleón Bonaparte, casado con Español Eugenio de Montijo, e este home fai un afrancesamento da cidade mexicana nos anos mediados do século XIX, e, entre outras cousas, de todos os generales que ele recupera para o país, lles fai unha estatua de bronce onde están todos os próceres do país, nese paseo maravilloso onde está a Embaixada de Estados Unidos, os bancos máis importantes, onde está, e ao final, o castelo e o bosque de Chapultepec. Bueno, pois, Rayón, o bisavó, o avó de Virginia Torres Rayón, é un destes grandes persoeiros da insurxencia independentista contra os españois de 1810, da Guerra de Independencia de México, que empeza co grito de Dolores, como todos saben. E ten outra calle, este señor, polo menos outra que eu coñezco no barrio da Lagunilla, onde viviron moitos emigrantes galegos, cerca de Garibaldi, o sitio dos mariachis na Cidade de México, na Praza Garibaldi, e aí ten outra calle este señor, porque é un sitio que coñezco moito, porque na Lagunilla hai un rastro onde estaban as vecindades, onde vivían os galegos, vivían, digamos, moitos en varias habitacións, con un baño común e unha pileta. Ese lugar é un sitio que non se pode ir solo, sobre todo se non vas acompañado a unha hora prudente, pero aí faise nos domingos pola mañá un gran rastro, no que fun moitos domingos nas miñas moitos viaxes a México, casi 7 meses que estuve vivindo ali, e aí hai outra calle dedicada a Ignacio López Rayón, que descubrín de casualidade, dedicado ao avó da dona de Gaspar Rivera Corral. Bueno, cando casa con esta muller, que ten unha herda do seu avó, unha gran facenda do seu pai, unha facenda que se chama Santa Rita, unha facenda que está ao sur da Cidade de México, do centro histórico daquela, e que é unha facenda de centos ou quizás miles de hectáreas. Sabemos como era o casco, porque desta me falaron moitas veces os descendentes de Gaspar ali en México. O casco é a casa principal, as casas dos caseiros, dos criados, do personal de servicio, os palleiros, os lugares para o ganado, para meter todo tipo de... E xunto ao casco logo está un espacio enorme para os cultivos da milpa, o que é o millo é fundamental en México. A nos cheganos de... Bueno, Neruda aí que é de Chile, os mexicanos dicen que chega de México a Galicia, a Europa. En todo caso, o millo, os chiles, todo o que é a produción, os frijoles fundamentais na vida cotidiana dos mexicanos, todo eso se cultiva aí, pero esa hacienda estaba de capa caída porque os crioulos acomodados de familia rica, con moito nome, pero con un tren de vida a veces moi forte. En México pasa que son xente que ven a menos, só fai falta que chegue, en este caso, o galeguiño emprendedor e buscavidas que, con capital xa forrado nesa tenda de abarrotes e antes nos vidrios, no tema das botellas, poña a andar e poña, digamos, en produción esas terras, comprando gando, sobre todo vacas leiteiras, que é o que se vai a dedicar, e poña en produción esas terras que durante 20 anos, eso sabémoslo, son 20 anos, de finais do siglo XIX hasta xa avanzada a Revolución Mexicana, están cultivando a milpa, producindo gando, ten cabalos tamén, hai unha foto moi fermosa de Gaspar Rivera a cabalo nesa propia facenda, e neses anos, Gaspar Rivera, que fora labrego de neno e de adolescente aquí nas Pontes, no Chamoselo, depois dependente soldado en Habana, non sabemos se alférez, máis tarde asalariado en Veracruz na tenda do irmán, un home que se dedica a mover o tema das botellas, despois ten unha tenda de abarrotes e por fin se convirte nun gran empresario agrario. Ten a infraestructura, pero esa facenda non ten cartos, está deteriorada, está a vida menos, el vai na levantar. Que pasa con esta facenda? Pois que está a 10-12 kilómetros do centro histórico daquela, do que serían a traza que fai Olarife García Bravo, a antigua Tenochtitlán, a cidade colonial, que era como unha Venecia, con lagos, con rúas que se andaban en barco por elas, non? Pois cando chegan os españoles se convirte nunha cidade colonial que ten dous emblemas no centro do poder español, que son a Catedral Metropolitana de México, a máis grande da América Latina, e do outro lado está o Cabildo, que é o asuntamento dos españoles. E no outro lado está máis tarde que a Independencia Palacio Presidencial, o Hotel Majestic enfrente. Bueno, pois esa gran cidade, esa traza en cuadrícula, dominada por ese espacio simbólico do poder dos conquistadores,
a moi poucos kilómetros de distancia está esta hacienda, que hai no medio son baldíos, non hai nada, son terras nas que non se construye de momento. Bueno, pois, que a chegada de Porfirio Díaz ao poder con este dictador, no que se tiraba en clan para facer a súa novela de Tirano Banderas, pois o desarrollo de México é exponencial, é fortísimo, non? É unha dictadura militar, pero é unha época na que hai orden, na que os investimentos extranxeiros se producen dunha forma potentísima, orientado todo, pois, sobre todo a importación e a exportación, máis que a produción propia, que pasou un pouco en Venezuela na época de Pérez Jiménez, según se recordan ese tempo, non? Total que, xa neste momento, a principios do século XX, nos primeiros anos do século XX, Gaspar Rivera empeza a dedicarse ao negocio do fraccionamento, que é o que aquí decimos a urbanización, o urbanismo, non? É dicir, coller un terreno que estaba baldío, o vai urbanizar, falle o que son aceras, todas aquelas infraestructuras, os sumidoiros, coloca a luz da época que está empezando, e eso o vai vendendo. Esa é a parte norte da facenda, a parte norte que está pegada ao centro histórico. O centro histórico vai medrando e vai cañando o norte da facenda, que se vai expandindo, e o que fai Gaspar é comprar a 3 pesos, digamos, comprar no sur da facenda cara a Miscoac, o que hoxe é a Colonia del Valle, terras moi baratas, e vende as que está fraccionando 100 veces máis caras. Entón está facendo un negocio espectacular e montando a primeira empresa de construcción que hoxe a cuarta generación lle deu un carácter exponencial, sobre todo que a presencia de Frisa, que é unha empresa das máis grandes non só de México, sino de toda América Latina. Bueno, por lo tanto, Gaspar, despois de 20 anos dedicado ao cultivo do millo, dos frijoles, a produción de leite, etc., empeza a ter fillos, empezando por o que xa citamos antes, ten 7 fillos, unha sola filla de todos eles, que será a que cuide máis tarde, e varios netos, todos eles moi coñecidos no mundo empresarial, sobre todo na construcción, na República Mexicana, desde hai polo menos 80 anos, fillos e netos de Gaspar Rivera. Coñecín e tratei a uns cantos, entre eles o potentado Gaspar, que ten un edificio inteiro enorme xa no Estado de México, fora da Cidade de México, que foi medrando, está conurbada co Estado de México. Aí outro dos descendentes de Gaspar, que é Francisco Torres Escalante, do que eu teño aí unha moi boa relación, levoume por seguridade, porque foi unha viaxe de 3 horas, con todas as atascos brutais que hai de contaminación desa cidade, e aí coñecín a este Gaspar, que quería uns libros do seu avó dedicados e tal, e bueno, aí eu coñecín nesa empresa, Frisa, é unha empresa inmensa, poderosísima, cunha seguridade espectacular. Recordo que tiña na entrada do seu despacho un cargo de David Alfaro Siqueiros. Siqueiros era un pintor comunista, como todos saben, famosísimo en México, cotizadísimo a nivel mundial, e iso teña ali no seu despacho, era unha oficina pública, nada que ver con ningún outro emigrante galego dese país, porque, digamos, esa distinción que aporta en México ter un cargo de Siqueiros, ou de Diego Rivera, ou de Frida Kahlo, no despacho público dunha oficina de unha empresa, é algo que hai que poñerse nese lugar para entender a dimensión dese poder económico, e tamén dese prestixio cultural, dese toque de distinción que non ten calquer emigrante, nin por moitos cartos que faga. Bueno, eu conocí aí o famoso Gaspardo, que tamén fala Pancho nunha das súas entrevistas, é dicir, que é un capitalazo, decía Pancho nunha entrevista. Bueno, Guillermo é outro dos descendentes de Gaspar Rivera do mesmo gremio, Marisa, outra das fillas que rexenta un hotel en Cocoyoc, un hotel espectacular, nunha zona con campos de golf, con destas para ricos riquísimos, con unha especie de cascadas. Aí cerca ten outra casa espectacular, un cineasta galego que foi neno exiliado nos anos despois da Guerra Civil, que era Demetrio Bilbatúa, que teño o gusto de conocer e tratar tamén. E, bueno, é unha zona, xa digo, moitos libaneses, os libaneses como Slim, todos saben que é Carlos Slim. Bueno, Slim é un home de origen libanés que empezou sendo un home que vivía nas vecindades os seus antepasados como vivían os galegos, na propia Lagunilla. Era o mesmo lugar onde empezaron eles, os libaneses e sirios, sobre todo os libaneses, igual que os galegos, a final do siglo XIX. Bueno, pois este é un pouco algúns dos membros da familia. Coñecía e tratei uns cantos. Tamén, bueno, este Cocoyoc é unha zona que está a 5 km do DF, cara a Cuernavaca, unha cidade que chaman a cidade eterna primavera, unha cidade que as bugambilias sempre perpetuas, maravillosas, un clima espectacular, e aí viven esta xente que ten esas casas de fin de semana, e son espectaculares.
Algúns dos bisnetos a busca, a procura de identidade, de saber quen sou eu, de onde vengo, quenes son mis antepasados, viñeron as presentacións dos meus libros de pioneiros que temos aquí, de galegos en México, que se presentou en 2004 no Centro Galego, no Museo de Arte Carrillo Gil, un médico que foi un coleccionista, logo montou un museo espectacular no centro da cidade, en San Ángel en concreto, e tamén na UAM, na Universidade Autónoma Metropolitana. Por aí iban aparecendo, son tantos na Riberada, a veces me ven esas fotos da cantidad de xente que tendes ahora mesmo aí proxectada, unha cantidad de xente enorme de descendentes tanto de José María, sobre todo de Gaspar, que son os que a maior parte que vivían en México, en Estados Unidos, que íbanse falando uns aos outros por teléfono, e dice que hai un chico, un señor, daquela, claro, tiña 20 anos menos e tal, está haciendo un trabajo e tal, e quere saber, e eles tamén querían que ellos contaran que pasaban con o seu avó, con o seu bisavó, porque para os descendentes de galegos ou de españoles en México é moi importante coñecer as raíces, construir a súa identidade, saber de onde veñen, cales son, que foron os seus antepasados, a que se dedicaron, que lles conten non só da familia, sino alguén de fora que ten unha mirada distinta, como investigador máis imparcial ou máis distante. Ben, o caso máis, digamos, para min especial dos descendentes de Gaspar Rivera Corral é, como xa dixen, o de Francisco Rivera Torres Escalante. Este home non só me moveu para coñecer ao seu primo Gaspar, trouxe ao seu irmán Guillermo algunha reunión, sino que apuntouse no ano 2004 a un curso de 75 horas de Historia e Cultura Galega que eu impartín contratada pola Xunta no Centro Galego de Colima, teñen outras no sur en Tláhuac, no Deportivo Tláhuac, pero en Colima, que é unha colonia de Roma moi cerca do centro histórico, aí teñen un palacio porfiriano, é unha zona desa construcción que facía Gaspar Rivera, eran palacetes suntuosos, igual que na Safra da cidade facía casas máis baratas, higiénicas, con sol e jardín para as clases populares, pero con un bon nivel igual, ainda que moito máis baratas. Gaspar fixo sempre eso na súa empresa, manter o centro histórico. Saben ustedes que a Ciudad de México chamase allí a Ciudad dos Palacios, non? Ten ese nome a Ciudad dos Pazos, porque na época do Porfiriato, incluso nos anos 20, se mantén moito no centro histórico esa arquitectura espectacular que, por certo, está comprando as mellores casas Carlos Slim, este gran potentado que xunto con Amancio Ortega un dos homens máis poderosos do mundo, non? Está facendo, pero así, seleccionando as mellores e comprando unha por unha, non? Bueno, este home do que acabo de falar apuntouse a este curso e tiña unha curiosidade enorme por saber cousas de Galicia, un home aficionado á arte, á música, un home cultísimo, invitou a súa casa, sigue en contacto comigo de vez en cando, moi de vez en cando, porque claro, xa vas perdendo contacto, pero que todo o que tiña que ver cas Pontes, ca Coruña, con Galicia lle interesa. Veo que algunhas veces, non sei se levanos sin vir, pero supoño que volverá, andará polos 70 anos e supoño que verá aquí. Tamén está no negocio inmobiliario, valle moi ben, vive nas lomas de Chapultepec, nunha zona privilexiada da Ciudad de México, e, en fin, é un exemplo de como a terceira ou cuarta xeración, en este caso de Gaspar Rivera Corral, siguen mantendo unha certa galeguidade, unha certa morriña, un desexo de saber, de coñecer, de estar en contacto con Galicia, con todo o que represente ese mundo que eu, de alguna forma, encarnaba nese momento que estaba facendo a miña investigación. Bueno, tras a plena integración económica e social, Gaspar consolidase cal simbólico xefe dunha tribu urbana e nos anos 10, foi xa sendo un home rico antes da Revolución, convirteno nunha especie de xuiz de paz, un árbitro de administración da xustiza máis auténtica e eficaz, na que emana directamente do povo e non de xuíces que en México, aquí tamén se está vendo algo deso, verdad? Son bastante corruptos, non? E Gaspar Rivera, cando fai de xuiz de paz, ninguén lle discute as súas digamos, decisións. Hai unha cosa que lles quero ler moi breve do libro Pioneiros, que ven a conta ademais dunha intervención que tivemos aquí ao principio do acto, dun descendente de unha familia emigrada en Guanajuato, que está aquí no acto, non? Que a cadea migratoria que inaugura Gaspar Rivera Corral. E digo así, na página 224 do libro Pioneiros. Gaspar Rivera Corral, un dos grandes pioneiros do noso estudo, remirado ao México desde La Habana, inaugurou outro interesante cadea migratoria, hoy mellorando a escalón de posicións máis acomodadas. Dende México, Gaspar Rivera reclamou ao seu sobrinho Pedro e contra 1900 un fillo da súa prima chamado Secundino Bella Rivera, o cal, como xa se mencionou, montou no estado de Guanajuato, onde empeza a independencia, Dolores é unha intendencia do estado de Guanajuato, onde está a Lóndiga e Granaditas,
aí no estado de Guanajuato, segundo Valla Rivera, monta unha fábrica de conservas, da que me acaban de enseñar algún documento ahora mismo, non? A que chegaron moitos inmigrantes ponteses. A México chegou tamén Francisco Valla Riveras, natural da Coruña, nacido así por unha tarjeta de identificación de registro nacional de extranxeiros, o nome de Pancho, non? Nacido na Coruña, na realidade nas Pontes, pon a provincia pero non a vila, en 1878. Este debeu ser probablemente o pai ou un familiar anterior. Pancho creo que nace un pouco despois, creo que nos anos 13 ou 14, se non recordo mal. Este personal tiña con referencia a México na súa tarjeta de identificación a Gaspar Rivera na rúa Ayuntamiento 98. Esa rúa, na calle Ayuntamiento 98, onde viveu durante moitísimos anos no centro mesmo da cidade histórica. Tiña o casco da facenda Santa Rita, pero chega un momento en que o fraccionamento vai cambiando os usos desa cidade, desa facenda deixan de ser agrarios, e a facenda Santa Rita convírtese no que hoxe chamamos a colonia del Valle, na que viven 1,5 millón ou 2 millóns de habitantes, non? Cando iba comprando cerca do casco histórico, e comprando para atrás, digo, a Caramixcoac, onde hoxe está o gigante San Antonio, onde tiña, por exemplo, a Anglo-Mexicana de Produtos Químicas, o Luis Soto, un dos fundadores da UPG, un partido moi coñecido en Galicia. Bueno, pois Mixcoac está moi lonxe do centro histórico, e hasta aí chegaba a facenda cando Gaspar iba comprando terras cara ao sur e vendendo polo norte as terras que iba fraccionando e convertindo en vivendas con crecemento urbano tremendo desa cidade nos anos 20, que nada comparable ao que foi nos anos 60, foi moito maior aínda, non? En todo caso, chega este Francisco Valla Rivera, natural de Coruña, nacido no 78, que tiña como referencia a Gaspar Rivera no Ayuntamiento. O mesmo lugar de residencia en México, de interesado nunha época incerta, pois non consta a data de chegada a súa tarjeta de identificación. Desde Francisco Vellas, que debeu chegar a México a principios do século, damos o salto a José Rivera Silva, natural das Pontes García Rodríguez, e na zona da República Mexicana en 1932. É dicir, logo estamos Castro de Progreso, están outras familias, incluso hai unha asociación de xente de Progreso, de xente de asociación de naturales de puentes en Progreso de Yucatán, Progreso en Mérida. Teñamos en conta que Yucatán está máis cerca da Habana que da propia Ciudad de México, da propia capital. Mariñeiros galegos pescaban na sonda yucateca, entre os arrecifes de corales e os manglares, esas barras de arrecifes, e se quedaban ali cando había ciclóns e acababan casándose ou tendo fillos. Era unha forma de remigración habitual, non? Por tanto, o camiño da Habana a Progreso é moi típico dos galegos, que sobre todo que teñen unha tradición mariñeira. Bueno, remato con algo sobre o asociacionismo e damos paso a un coloquio. Para entender a preocupación de Gaspar Rivera Corral por Galicia e os galegos, amósase a creación do Centro Galego Casa de Galicia de México a principios do século XX. Isto, tema do asociacionismo, está tocado no libro Galegos en México, que foi Primo Vicente Risco, do que falou Manolo, tamén na página 426 e seguintes de Pioneiros. Non dá tempo nunha conferencia, nin é o caso tocar isto. Pero sí decir que en 1908 Gaspar Rivera é un dos 4 gatos, dice él, 4 gatos que fundan a Casa de Galicia en México, primeiro xérmolo asociativo creado por os galegos na propia capital. Existía un centro galego previo que se funda en Veracruz. Teñamos en conta que Veracruz, onde vai José María I, e Yucatán son os puntos máis próximos a Habana, onde reemigran os galegos que desde Habana na época de crisis zucreiras ou nos momentos máis tarde da Revolución, con Fidel, e antes en certas crisis, como por exemplo a Guerra da Independencia do 98, damos saltos sí que máis próximo. Algúns van a Nova York, os que poden, pero máis cercanos, ou incluso a Florida, pero moitos veñen a Progreso ou van a Veracruz. Pensando en volver en algúns casos, en outros xa se quedan e se instalan en México definitivamente. Bueno, pois esta Casa de Galicia, digo que foi o primeiro xérmolo asociativo, fundado no mes de Santiago, e non é casualidade que sea mes de Santiago. A festa de Santiago Apóstol é fortísima na colonia galega de México desde o siglo XIX. O sea, é a festa fundamental, a que máis se celebra, máis... En fin, incluso con unha especie de mestizaxe cultural, porque ali xa hai o Santiago Tlatelolco, que é unha... igual que a Virxe de Guadalupe, é unha especie de mistura, unha adaptación religiosa do Santiago galego, a un Santiago que ali aparece a veces non matando mouros, sino matando indios, cousa que hoxe está bastante cuestionada, por certo. Ainda que a dinámica organizativa surdiese da reunión de 4 gatos, como comenta o propio Gaspar, e como acontece casi sempre, este reducido grupo de paisanos, pioneiros, con guianzas socioculturais,
estaban a inserirse a dar resposta co seu impulso fundacional a unha colectividade galaica que xa tiña certa entidade e significación nestas datas de finais de principios do século XX. Ese remato, Gaspar Rivera, desde a atalaya dos 80 anos, fai alusión a outros aspectos da súa galeguidade e da súa bonomía. Alude a dor, estamos a entrevista que lle fai de ano 1940, entón, na posguerra española, alude a dor polo enfrontamento na guerra civil española, a que el chama a guerra fratricida, e tamén fai referencia a morriña que sinte pola ausencia da terra a que ancella volver unha vez máis. Veu 6 veces, e quería volver unha sétima que xa non pudo ser. Non sabemos se quería vir para morrer aquí definitivamente, como o soño de tantos emigrantes, ou simplemente dar unha última volta e volver ca súa gran familia que xa estaba instalada en México. Desvélanos tamén esta entrevista na cima da súa vida, cando teño 80 anos, a súa peculiar ideoloxía galeguista conciliadora con seu sentimento de españolidade. Un galeguismo romántico que se afirma nesa entrevista en símbolos moi rexos da bella patria e matria galaica, como son a Torre de Hércules, do que fala nesa entrevista, o río Anllóns, e o poema Os Pinos, a letra que dá a letra ao himno galego, de Eduardo Pondal, co que, por certo, quero xa rematar esta intervención. Moitas gracias, e se queren, facemos un coloquio. Vamos dar por rematado este acto. Estamos encantadísimos de que acudírades e de que intervirades para facer preguntas. Quedamos emprazados para si tedes a ben e nos facilitades a documentación para facer fotocopias. Nos ya pasamos a Elixo e estaríamos encantados en que Elixo fixera un artigo para a nosa revista UME e o publicáramos o ano que ven, non? Quedamos emprazados para a xornada do Venres e Elixo trouxo uns exemplares que os recolleu nas librerías para alguna persoa que non os ten aí a súa compañeira, e estaría encantado de que nos queira de asinalos e facerles unha dedicatoria, non? E nada máis, moitas gracias. Vamos a facer unha entrega no agasallo a Elixo. Gracias a la Asociación